iglesia y esto forma un círculo. Esto es un recorrido, ¿sí? De manera muy cuidada, se presenta siempre como un emperador. Entonces, aquí tenemos el logro de nuestro diseñador, al cual le tenemos que agradecer muchísimo, donde el manuscrito todo de la... Al otro lado tenemos las obras, algunas obras de Alfonso X conservadas en la Biblioteca Nacional. Todo, y también lo ven en los plafones. A veces Alfonso X mezcla uno y otro. Y aquí tenemos algo muy interesante. Analizó toda a obra de Alfonso X e deduce... Grazas ao traballo dos expertos, esta mostra pois é unha porta aberta á figura de Alfonso X Sabio e a súa época, pero tamén é unha porta aberta da conexión deste persoeiro con Galicia. Unha conexión que se manifesta no literario, se dixo en varias ocasións, as Cantigas de Santa María, unha das obras da lírica medieval máis enlleiras redactadas na lingua propia de Galicia. Todos sabemos que a nosa lingua viviu tempos escuros, pero tamén temos que reivindicar os tempos esplendorosos que tivo. As Cantigas de Santa María situaron o galego como a lingua de prestixio cultural e protagonista nun dos fenómenos artísticos máis valiosos e representativos da cultura medieval. Logo, logrou inspirar os nosos creadores dende aquela ata hoxe, tanto no século XIX como no século XX. Por tanto, o que, polo menos dentro do goberno galego, queremos salientar é que esta mostra é unha mostra da importancia histórica de Galicia como referente cultural de fai 800 anos.